Fillo do fundador de Mango elude o ingreso en prisión pagando unha fianza d'1 millón de euros. Detiverano esta mañá como sospeitoso de homicidio pola morte de seu pai durante unha excursión pola montaña. Jonathan Candic chegou esposado aos xulgados de Martorell, onde a xuíza lle comunicou que está investigado por homicidio en relación coa morte de seu pai, o fundador de Mango. Só respondeu ás preguntas do seu abogado e tardou uns minutos en pagar o 1 millón de euros que lle impuxo a xuíza para eludir o ingreso en prisión. Isaac Candic era o home máis rico de Cataluña. Precipitouse dunha altura de 150 metros durante unha excursión co fillo pola montaña de Montserrat. Os Mossos de Escuadra consideran difícil que nese lugar poida caer un corpo se que se exerza certa forza sobre el. Tamén experta sospeitas que Jonathan mandara marchar o escoltado pai antes de comezar o paseo. Desde que se puido reabrir o caso, investigaron as contradicións nas dúas declaracións de Jonathan e creen que hubo premeditación porque estivo 3 veces previamente na zona a semana en que caeu o pai. Como móvil barallan unha mala relación co pai, algo que os achegados negan de xeito unánime. O falecido puxera o seu fillo a cargo da empresa, pero 2 anos despois sacouno da primeira liña descontento cos resultados da compañía. Jonathan Candic ten prohibido saír do país, retiráronlle o pasaporte e debe comparecer cada semana no xulgado.